Continuamos no río Verdugo. Este mes vou facer moito no río Verdugo. Apetáceme. Descubrí todo o que poida descubrir, claro. Do río Verdugo, dende alá, desde Forcarei, que nace alá, cerca de Ricobanca, para arriba un pouco, ata Ponte Sampaio, é por que non? Sí, home, sí. Ten moitos tesouros. Mira, xa outro día estivemos neste sitio e viñéramos cunha xente de Carrizáns e quedaba pendiente de facer fotos e tamén de meter un traballo no blog, claro. Pero aquel día había moita xente e bueno, pois, hai que disfrutar tamén da compañía, non? Non solamente son fotos. E quedaba este sitio. Coido, se mal non recordo, que lle chaman as Coutiñas a este salto, como que fixemos ayer alá en Porta Souto. Este é un poquinho máis pequeno, pero aínda así é un salto de envergadura. Vedes, aínda alá vai, alá vai, alá vai, alá vai. Vedes, por alá se aínda o dique que aguantaba o verdugo, non? Vou arrimar un poquinho máis, sin caer, claro, porque o importante desto, ademais de contalo, é non levar un golpe, porque o suelo está cheo de pelouros, de canto rodado, e pode ser fácil levar un golpe, ou cair. Bueno, pois isto queda en Carrizáns mismo, aquí na lama, un pouquinho máis para baixo que os pasos de Portamedos, que é o que se chama. Sí, creo que sí. Hai unha aldea por un lado que chaman Aventurata, Carrizáns, Portamedos, e un pouco máis para lá xa queda antes. Pois este sitio ten de sair. É un paraxe bonito. Sí, sí, é bonito. Ideal para vir con manta, empanada e pasar un ratiño aquí, non? Porque ademais aguas arriba o río queda embalsado e incluso pode dar para un baño. Vale, pois aquí o tempo. O verdugo de novo, embalsado, e un dique, xa dicía ayer, cuidado que é unha obra de ingenio para aguantar tantos centos de anos o río, eh? O verdugo trae algo. E por aquí partían dúas levadas. A que temos pastelado iba o muíño do Conto, creo que se chama. Despois teño os datos apuntados no cuaderno, por si me equivoco. E para lá, naquele lado de alá, e parte outra levada larga, son levadas largas, de varios centros de metros, que iba o muíño e xerome do medio. E que os me contaron uns avatares medio amorosos destes de disputas e todo, de por que lle acabaron chamando así. Bien, en fin, aí tendes o sitio, espero que vos guste, e hombre, dar unha voltinha por aquí, genial. Esa ademais, por ver un cacho de empanada, verdad? Pois xa sería, cuidado, palabras maiores. Veña, aquí quedamos con outro sitio do río Verdugo. E aínda nos quedan moitos quilómetros para chegar a Ponte Sampaio. Así que moitos tesouros vamos a topar aínda por este río abaixo. É un río arriba. Ata lo viño.